creo que o reto é un pouco como refundamos Europa, non? Porque eu creo que sí que fai falla máis Europa, a gran paradoxa deste momento que refundar Europa só pode pasar por romper ca institucionalidade europea, non? Entón, eu creo que hai que ver a Unión Europea como un proxecto de clase, pero tamén como un producto das diferentes loitas que se dan no marco europeo, non?